Por primeira vez en 20 anos, o naval ferrolán non ten ningún buque nas gradas. Unha situación que se agrava porque, malia a Xunta de Galiza comprometerse a cofinanciar o dique flotante, non aparece partida algunha no proxecto de lei de orzamentos para 2013, que se debate estes días no Parlamento. Xunto a isto, o ocultismo de Feijóo sobre o acordo de construción de buques hotel con Pemex motivou unha manifestación dos traballadores e traballadoras de Navantia en Compostela. Manel Grandal, voceiro comarcal da Ciga de Ferrolterra, salientou a masiva resposta dos traballadores que secundaron a chamada dos comités. Porén, matizou que a mobilización non é un fin en si mesmo, senón un medio para reclamar que a Xunta faga os seus deberes e que construa o dique para non nos quedar fora do mercado. Por iso insistiu en reclamar da Xunta a contundencia política necesaria para buscar unha solución á actual situación. Unha vez máis, insisto, o que vota é a culpa a Madrid, que son eles os que gobernan, ou a Unión Europea. Non poden seguir con este discurso, porque significa ademais que tanto eles, que son os que están gobernando agora, como o Partido Socialista que gobernou no Estado Español anteriormente, son conscientes que a carta que teñen de que pactaron con a Unión Europea recolle no último parágrafo que se se dá unha situación, se cambia a situación en Navantia, se podría renegociar. Quere dicir isto que para nada fixeron o seu traballo e pagan con decirnos que fixeron unha chamada telefónica. Isto significa ni máis ni menos que reírse dos traballadores, reírse da comarca e reírse do noso país. Marcelino Amado, do Comité de Empresa de Navantia, denunciou o desproporcionado dispositivo policial preparado polo PP para impediren que a manifestación se achegase ao Parlamento. Demostración de forza absurda, é unha manifestación totalmente pacífica, non estamos tendo ningún tipo de problema en canto ás movilizacións, estamos cumprindo perfectamente todo o que temos programado sin ningún tipo de violencia, ni moito menos, e nos parece unha auténtica desproporción. É un sinal de medo, un sinal de un goberno, digamos, temeroso e que nos toma como delincuentes cando somos traballadores que estamos pedindo carga de traballo, estamos de alguma maneira pois, pedindo a solución para unha comarca como é a de Ferrol, que ten 21.000 parados, un 26% de paro e digamos que reclamando que os políticos interveñan para que son os que teñen na man poder facelo e nos parece unha auténtica barbaridade ese despliegue policial que temos no Parlamento e que estamos tendo moitas das nosas accións, xa digo, son totalmente pacíficas. Non? O próximo día 24 convocaron unha manifestación en Ferrol en defensa dun sector fundamental para Galiza.